Moi boa tarde a todas, a todos, soleados os días e xa en fase 2. Eh, onde nos recordan que temos que andar con moito cuidado, aínda que nos están xa anunciando que temos eh esas datas de verán e esas vacacións en portas, hai que ter cuidado, hai que ser cuidadosos, hai que seguir as indicacións que nos mandan dende o Ministerio e dende as autoridades sanitarias, polo tanto, por favor, moitísima prudencia. Dito isto, eh, quería comentarvos que hai mm, onte salía, compartía unha noticia sobre o proxecto da Xunta, ese proxecto que o que facía era privatizar pois, pues, un proceso de dous anos para convertir, para avanzar no ensino vía telemática, eh para traballar, a vía telemática significa vía online fronte á atención presencial nas universidades, e claro, montouse un lío tremendo onde tanto estudantes como docentes, como sindicatos, como investigadores, eh hasta os propios reitores das universidades de Galicia eh bueno, pois eh, rexeitaron radicalmente este proxecto da Consellería de Educación. Oxe, a Xunta de Galicia daba marcha atrás porque, claro, o ruido que se montou e o escándalo que se montou foi enorme recordándonos outras marchas atrás que fixo a Xunta en campaña electoral. Primeira, non sei se recordades esa macro manifestación da xente do mar cando estaban pelexando e todo o mundo estaba pelexando pois, Pola, eh, en contra da lei da acuicultura unha lei da acuicultura que tamén se coñeceu que se fixo as agachadas e cando chegou eh, a conocemento dos distintos sectores do mar a Xunta de Galicia xunto xusto antes da selección o que fixo foi retirala e metela nun caixón despois de asegurar que estaba consensuada con todos os sectores Tamén, e non hai moito, eh, recordades que despois de moitas presións e a presión social fai moito, para cando vos digan que non fai nada, a presión social claro que fai moito, pois, eh, o tema da mina de touro. Finalmente, despois de moitas presións, despois de informes europeos, despois de eh, que a xusticia todos os informes técnicos nos, nos dixeran que a mina de Touro o Pino era unha barbaridade, que ese proxecto era unha barbaridade ecolóxica. A xunta, pouco antes das eleccións, tamén o que fixo era retirar por fin, despois de moitas solicitudes, decidiu eh, rexeitar ese macroproxecto da mina Touro o Pino. Tamén o Hospital de Berín. E a última, Bueno, xa sabedes, o parido iro do hospital de Berín que estaba pechado, tiveron que recuar porque tamén se lle en riba esas seleccións que tiñan que terse dado no mes de abril. A última foi a da privatización das praias que o señor Conselleiro de Cultura xa nos dixo que, que estaba moi mal explicado o Bueno, pues toda esa estrategia que querían levar a cabo con, con este código esa cita previa para para estar nas praias y que nos que somos un poco cortiños tampoco entendimos ben que era o que querían decir está claro que están eh, hai nervos hai nervos no partido popular eh, hai nervos para eh, a recuar en canto hai algo que pode provocar escándalo mediático porque evidentemente todo o mundo está pendiente das redes sociales que donde máis se vai eh, traballar durante a campaña electoral e calquer cousa, calquer noticia que se xa perxudicial pois pode mudar moitísimo. Co cual me leva a pensar que todas estas enquisas que están dándolle maioría absoluta ao Partido Popular non son tales e vos recordo da responsabilidade que temos todas e todos para eh, cambiar algo que non queremos que continue. 11 anos de goberno do Partido Popular, 11 anos de rodillo, sin ter en conta ninguna das eh, recomendacións, ninguna das propostas dos partidos da oposición, eh ningun oposición, un Partido Popular que durante estes meses de pandemia o que fixeron foi unha campaña electoral en cubierta e aquí empezamos coas mentiras do da do Covid e da pandemia do Covid. Eh outro día na Radio Galega escoitábamos como decían claramente Que Galicia empezou o confinamento antes que o estado. Bueno, eu podo decirvos despois de revisar todas as datas que non é certo. Eu o 4 de marzo no Twitter facía mención dunha situación que se estaba dando en Escocia porque xa se estaban dando as alertas sanitarias todos os días a primeira ministra o 4 de marzo, vale? Estaba foi este chío meu dicindo que xa dende finais de xaneiro A primeira ministra estaba anunciando medidas, estaba recomendando medidas de lavado de mans, de distancia social, de aillarse en caso de ter sintomatología COVID a toda a poboación. O señor Fijo estaba en plena campaña electoral e non só iso, senón que o 9 de marzo se anunciaba que a Xunta de Galicia daba 2 millóns de euros a prensa. Evidentemente, os que máis levaban, como sempre, son os do grupo Voz. E estaba claro que, tendo as eleccións en abril, para algo iban servir eses dous millóns de euros. Non só iso, o 10 de marzo, eh, o señor Fijo estaba en reunión, si estaba en mítine, estaba reunido con 300, 400 empresarios. Non había aínda ningunha recomendación pública, ningunha notificación, ningunha declaración institucional non avisara no Parlamento, non alertara a ninguén de que había un problema. Únicamente cando dende o país vasco se valorou facer esa cancelación das eleccións e que eso só podía ser posible cun estado de alerta ou unha alerta sanitaria con apoio do Estado foi cando o señor Fijo dixo ui que no País Vasco cancelan as eleccións nos temos que facer o mesmo e o fixeron o 13 de marzo o 13 de marzo tendo todas as competencias para facelo 15 días antes, unha semana antes o señor Fijo, o 13 de marzo declarou alerta sanitaria en Galicia e o 14 de marzo foi cando entrou en vigor o estado de alarma en España. Polo tanto, cando escoitedes que Galicia levaba máis tempo confinada que o resto do Estado, recordade que é unha mentira, non é certo. Para nada, revisade as datas, revisade as hemerotecas, e denunciade e mandade mensaxes á Radio Galega e a, Radio... e a Televisión de Galicia para que rectifiquen esa información porque é eh, desde logo no xento que a radio pública de Galicia, a televisión pública de Galicia, estén lanzando estas mensaxes e non contrasten estes datos que son tan doados de contrastar como que acabo de facer eu mesma. Hai problemas serios, eu penso que hai moitos nervos no Partido Popular e eh, Terían que ter nervios, desde logo, con toda a mala xestión, a deixadez de responsabilidades, a deixadez de competencias eh, da autonomía. Eh, o señor Fijo conseguiu eh, que o señor Rajoy pasara, se pasara por encima eh, toda, todo o Estatuto de Autonomía eh, non tuvo capacidade nin siquera de presionar cando tiña capacidade de presionar nos estaban convencindo de que tiña presencia en Madrid de que tiña forza en Madrid co tema das competencias da AP9, por exemplo É dicir, eh, temos moito, moito, moito que revisar nas hemerotecas destes 11 anos de goberno, tempo é de cambio e cando empezan a recuar con cousas pois como este proxecto da xunta que por certo están intentando meter e o meteron así con toda a prisa a ver se si colaba porque había unha falta clara de control no Parlamento recordade que o señor Fijo solo asistiu dúas veces en casi tres meses de estado de alarma dúas veces o Parlamento Non hai control, non hai comisións, ou moi poucas comisións, pero o señor Feijó estivo día sí día tamén máis de 30 presencias na televisión galega cunha plataforma para el solo facendo campaña contra o goberno central e obviando eh, datos que el mesmo conocía informes oficiales, informes e condicións sobre as fases dando datos que sabía que non debía dar, como por exemplo, as visitas dos familiares ás residencias, en fase 1, cando sabía que non se podía facer, e logo culpando o goberno central. Culpando o goberno central de que non se podía comprar, eh, que non había material cando a Xunta de Galicia tiña todas as competencias para comprar material e o podía ter feito tanto no estado de alarma como previo ao estado de alarma a Xunta de Galicia, o señor Núñez Feijó, non confinou Galicia. O Núñez Feijó sabía perfectamente que estaba chegando xente de Madrid cando estaban pechando a universidade e el seguía de campaña rodeado de centos de empresarios e de medios de comunicación. Por lo tanto, o señor Feijó, que o día 11 estaba en Ferrol, me parece que era en Ferrol ou en Lugo, Eh, teño que revisar ese dato, pero estaba e además foi público porque había un encontro tamén coa prensa. Por lo tanto, non pode negar que eh era claro que non había alerta sanitaria o día 11 e se había alerta sanitaria o día 11 se saltou a alerta sanitaria xuntando unha chea de xente en un mitin preelectoral. E quero que teñades isto en conta porque vos animo a revisar todas as hemerotecas, vos animo, a, eh, animo vos a, a revisar todos os datos, as datas e, <laughs> por suposto, todas as movilizacións sociais que durante once anos acadaron que en tempo electoral a Xunta de Galicia arrecuara e dar a, mar, der a marcha atrás a proxectos non consensuados e antipopulares como por exemplo a lei da acuicultura ou o peche do paridoiro do hospital de Berín e como eses outros moitos Acordade vos tamén de Corcoesto Acordade vos tamén dese macro proxecto para facer buracos en toda Galicia. Eso tamén foi de Núñez Feijó e eso tamén o tiraron que votar atrás porque se votaba xente en riba. A presión social existe, agora o que existe a presión mediática, temos un traballo que facer de educación, de un traballo didáctico, Eh, recordarvos que intentarei facer todas as entrevistas que poda coa xente que se vai presentar nestas eleccións especialmente coa oposición porque son os que están en peor situación dado que a Televisión de Galicia e a Radio Galega está copada e está funcionando como plataforma propagandística do Goberno en Funcións e do señor Núñez Feijóo E o que temos que facer e o que debemos facer, aparte de asumir a nosa responsabilidade de cidadán e ir votar ese 12 de xullo para darlle a volta a esas enquisas manipuladas, que está claro que están manipuladas, temos que asumir a nosa responsabilidade e, por favor, compartide toda a información e compartide sobre todo esas entrevistas que vou intentar facer cos líderes dos partidos da oposición para que coñezades cales son os proxectos, as propostas dende os grupos da oposición. E máis nada, recordarvos que moito sentidiño, por favor, recordarvos que temos un traballo moi importante que facer, que cuidar de nós, cuidar dos seres queridos, cuidar da nosa saúde, non vos deixedes eh, levar pola pola euforia, eu sei que é moi complexo, xusto neste momento estamos eh nun momento no que as emocións están a flor de piel, que temos que ter cuidado porque hai moitos ataques de angustia, moi, moita agorafobia. Se si tedes problemas de angustia, de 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 agorafobia, por favor, eh de estrés Postraumático, por favor, pedide axuda. Pedide axuda, non vos quededes calados ou caladas. É moi importante que cuidemos máis que nunca da nosa saúde mental. Esa é a nosa prioridade, a saúde, vale? E o que temos que facer e o que temos que construir entre todos é un novo proxecto de Galicia onde a saúde sexa unha prioridade e non primen as privatizacións nin os recortes que teñamos un, un país que sea importante, que sea que teña peso, que teña peso específico, que coide dos nosos, dos, dos, dos ancianos, que coide da xuventude, que coide, que, do, que coide do noso pasado, da memoria, da cultura, do noso presente e do noso futuro tamén. O xa sea que, veña, adiante, non eh, apaga apagade a tele o ruido e eh, pensade en positivo, asumindo sempre as responsabilidades que temos como ciudadanos. Máis nada, pasade, boa semana. Chao.